E outros protagonistas que a eu era bastante máis novo, que son agora de sobre 14 anos, 15 anos. Unha ocasión visitou David Andrés Giovanni, que era o protagonista de Milladoiro. Eu estaba tocando a Rusia, un tema da súa composición, por certo, debe ser dos temas máis versioneados da música que galega, porque son versións deste tema en Xapón, Rusia, Canadá, Estados Unidos, que é un tema tremendamente popular e coñecido. E desde aquela, a verdade que temos unha relación de respeto e de amizade tremendamente grande o que falaba con él. Así que me apetece muchísimo tocarvos este tema, esta reflexión que se chama A Rusia, e que, en fin, que tanto personal o longo e ancho de todo